Estamos no Concello das Neves e a verdade é que é un orgullo presentar esta festa do tinto Rías Baixas. Cada ano vamos a máis porque facemos unha labor de promoción brutal desde o mes de febreiro aproximadamente. Agradecer as 15 bodegas representadas aquí, das 5 zonas temos representación tanto do Rosal, Condado do Tea, Salnés, Ribeira do Ulla e Soutomaior. Nada, é un éxito, temos un produtazo que temos que pôr en valor, temos que acercarnos a restauración que quizá a pata que nos está fallando aí, pero é por culpa nosa porque ainda non chegamos a eles e a partir de aí estou seguro de que estes viños van a ter moitos éxitos porque temos un clima atlántico espectacular, porque a graduación, a maduración que permite esta graduación de como moito 12 e medio, permite que estes viños atlánticos sexan frescos, moi agradables e moi olorosos. Temos matices desde salados, canto máis hacia o mar, e afrutados canto máis hacia a terra. A verdade é que temos un produto de calidade e que estou seguro que van a ser chamados a ser a representación do turismo Rías Baixas. Tenemos el tinto que este sí puedes acompañar con cualquier carne, ¿vale? También vale para pescado, pero más bien para carnes. Bueno, es un vino bastante fresquito, no es muy pesado, es un vino suave. Con cualquier carne o cualquier pescado, un cordero, un cabrito, para carne de caza también acompaña muy bien. Es un vino muy recomendable y está muy bueno. O Condado do Teo nos diferencia bastante das outras denominacións de orixes de Rías Baixas, porque ten un clima máis continental, temos menos precipitación, entonces fan viños diferentes. E especialmente aquí no Condado temos un clima moi bo para elaborar viños tintos. Temos unha tradición, afortunadamente recibimos un legado que nin nós sabemos o que nos deixaron por nosos bisabuelos, os abuelos, por nosos pais. E agora o que temos, eu, por exemplo, que estou jubilado e algún outro jubilado e somos, entre comillas, xóvenes e inculcarlle aos nosos fillos e aos nosos netos para que sigan esa tradición vitivinícola e cultural. A ver, pois para mí é unha emoción moi grande porque eu digo sempre, cando te convidan a un pregón é invitarte á súa casa, á súa cultura, ás súas tradicións, a todas as cousiñas que teñen e me sinto, pois, de verdade, un privilexiado e moi orgulloso de estar aquí compartindo con eles un día tan bo que é a súa festa. E si pasa para a cociña que eres invitado. Me encanta que estas cousas que son nosas, tanto como é o plantar as cepas, o coidalas, o traballo que leva o viño e que é tan noso, que non se perda nunca e que loiten por isto.